Nos estábamos allí exercendo o noso dereito de libre manifestación e de protesta e a policía non tiña ningún motivo real para proceder a unha identificación. O único motivo que hai detrás de toda esa historia é unha dinámica que siguen de forma sistemática. Primeiro identifican a un grupo de xente e despois empezan a chover as multas administrativas. Nos negámonos a identificarnos porque non considerábamos que non estábamos a facer nada irregular e eles ao final se empeñaron e a dos de nos detivéronnos, levaronnos retidos, pero tivéronnos aproximadamente 4 horas en comisaría. Nada, nese tempo o que máis animou era que percibíamos de alguna forma como se organizaba a solidaridade fora, porque escoitábamos os silbidos, algúns berros de apoio e tal, non? Entón, eso foi. O resto foi, en realidad, unha experiencia bastante aburrida, porque estivemos ali esperando e deixando pasar o tempo porque os señores decidiron tomar esa medida de facernos perder o tempo ali.